O Pescaún evacúa o tripulante dun pesqueiro dende Corrubedo ata o Hospital da Barbanza. FJP de 34 anos foi trasladado polo Pescaún dende o pesqueiro Gran Solero VI que se atopaba á altura de Corrubedo ata o Hospital da Barbanza. Segundo informaron fontes de salvamento marítimo, ás 9:15 da mañá, o pesqueiro Gran Solero VI daba aviso de que un tripulante presentaba unha forte dor no peito. Dende salvamento marítimo mobilizou o helicóptero Pescaún da Xunta para trasladar ata Ribeira o mariñeiro que se atopaba no barco a 4 millas de Corrubedo. A chegada a Ribeira, o home foi trasladado por unha ambulancia do 061 ata o Hospital da Barbanza, onde foi atendido de urxencia.